Nós pertencemos á humanidade, pero a humanidade está segmentada en porcións específicas que son as nacións. E digo específicas porque caracterízanse por seren peculiares. Todas as persoas pertencemos a algunha das nacións do universo. As nacións, polo tanto, se caracterízanse por teren, primeiro, unha base territorial e xeográfica. Segundo, por teren unha unidade lingüística e cultural. Terceiro, por teren unha experiencia histórica común. Cuarto, por teren tamén unha determinada e específica estrutura social ou económica. E hai outros factores que contribúen moitas veces tamén a esa especificidade. En todo caso, a base de existencia da humanidade, a base particular e concreta, son as nacións. E ter ou non conciencia desta realidade obxectiva xa é un problema de outro tipo. É evidente que se non se ten conciencia de esa realidade a que un pertence, non pode haber nacionalismo. Pero non quere decir que non haxa nación. E, máis, todas as realidades específicas que teñen esta base estrutural acaban por teren conciencia maior ou menor, segundo as circunstancias históricas, desa realidade. Por lo tanto, eu podo afirmar que eu son, de forma natural, exclusivamente galego, que a miña nación é Galiza. E no meu caso particular, teño ademais tamén a vontade política de que existamos politicamente.